Ola, benvidas e benvidos ao segundo programa de cuarto A. Neste programa imos falar sobre a xestión dos residuos que producimos, o que se coñece como reciclar. Pero, que significa? Para coñecer máis sobre este tema, imos darlle a benvida a Candela, a miña compañeira. Moi boas. Para comezar o programa, hoxe temos unhas persoas invitadas que saben moitas cousas sobre mellorar a xestión dos residuos que producimos os seres humanos. Comezamos con Álex. Álex, que nos podes contar sobre este tema? Ola, Candela, eu vou comezar falando da palabra reducir, que ten que ver con introducir cambios nas nosas condutas diarias, co objetivo de xerar menos volumen de residuos. Non só contribuímos a reducir cantidades de residuos, tamén minguamos o consumo de xeral de materias, de auga e enerxía e diminuímos a emisión de contaminación. Reducir implica facer preguntas como estas: de verdade precisas eso que estás a piques de mercar? Iso que vas a mercar, onde e como fabricaron? Foi producido nun proceso non contaminante elaborado de xeito sustentable. Usar un materia reciclable para facelo? Canto me vai durar? Contaminará moito cando me desfaga del? E non haberá algún produto alternativo con menos envoltorios ou con envoltorios reciclables? Que interesante. E ti, Hugo, que nos dis? Ola, Candela, pois a min paréceme tamén moi interesante o que nos explicou Álex. Comenzamos ca palabra reducir. Eu vou a falar de reutilizar, que ten que ver coa idea de darlle máximo uso a un produto antes de botalo ao caldeiro de lixo. E lembra, un produto pódese reutilizar coa mesma fin coa que foi deseñado, pero moitas veces tamén é posible reutilizalo con outras finalidades. Reutilizar implica facerse preguntas como estas: canto me va a durar este produto e cantas veces podrei usarlo, reusarlo? Podrei repararlo se necesario? A min, que son unha persoa creativa, que outros xeitos de usar este produto se me ocorren. Cando eu xa non necesite, poderei regalarle a alguén para que lle siga dando uso. Reducir, reutilizar. Moi ben. Susi, e ti, que nos contas? Pois eu, Candela, vou a falar da palabra máis famosa, que case toda a xente coñece, pero que o mellor non utiliza correctamente. Reciclar é o último R, do que botamos man cando xa non podemos facelo, de reducir e de reutilizar. Logo de que un produto deixe de ser reutilizable, a idea é devolvelo ao ciclo productivo, que os residuos que xera podan ser materia prima para elaborar un novo produto logo dun proceso de manipulación e transformación. Moita xente só coñecía a palabra reciclar. Agora xa sabemos que antes debemos reducir os nosos residuos e reutilizar as cousas que poidamos antes de desfacernos delas para que sexan recicladas. Sela, que nos vas a contar A ti? min gustaríame darvos algunhas ideas para reducir, reutilizar e reciclar. Cando vayas mercar, fíxate no envoltorio dos produtos. Son preferibles aquelas que usan envases retornables. Evita os que leven excesivos envoltorios. Apagade as luces cando non sexan necesarias e usa lámparas de baixo consumo. O transporte público sempre é unha opción máis sustentable e non sexas preguiceiro, que podes ir en bicicleta ou a pé, moito mellor. Hai que tirar só aquelo que sexa imposible de reutilizar, reciclar ou dar a alguén. E lembra que cada residuo ten que ir a un colector específico. Nalgúns lugares tamén hai pequenos colectores para pilas. Finalmente, nos concellos existen os chamados puntos limpios. Puntos limpos. Iria, que é un punto limpo? Os puntos limpos son lugares situados no entorno das cidades, vilas e aldeas, e que teñen o obxectivo de recoller algúns dos residuos producidos, principalmente os máis voluminosos ou contaminantes.
Alí, as persoas responsables recóllenos para recuperar os materiais e reciclalos, evitar o vertido incontrolado de escombros como mobles ou electrodomésticos, separar os residuos xerados nos fogares que representen un risco para o medio ambiente, como os medicamentos, pilas, pinturas, etc. Moitas gracias. Quedounos claro que antes de reciclar debemos intentar reducir e reutilizar, pois sabemos o grave problema que é para o noso planeta o lixo. Jorge, na vosa sección idesnos contar cal vai ser o seguinte paso. O seguinte paso é ser conscientes de que unha correcta separación dos lixos é moi importante para que podamos recuperar e reutilizar o máximo posible. Os residuos que non somos quen de reutilizar debemos depositalos nos colectores. Para iso, temos que ter en conta que cada colector de lixo ten unha cor, para que non te confundas e separes os residuos dunha maneira correcta. Por exemplo, Sergio, de que contedor nos vas a falar ti? Boas, Jorge. Eu vou a falarvos duns contedores un pouco especiais, pois non se ven polas rúas, pero nós, na nosa escola, témolos para logo crear o compost. Son contedores para residuos orgánicos. A reciclaxe de orgánicos é aquela reciclaxe da que a materia que se recicla provén de desfeitos naturais, como poden ser os alimentos, as follas, algúns seres vivos ou excrementos. Estes restos teñen un proceso natural de descomposicións, polo que rapidamente desaparecen para formar parte de novo do ciclo da vida. É o que se coñece como lixo orgánico. Os residuos orgánicos poden ser aproveitables para moitas cousas, para elaborar combustibles, para elaborar compost ou abonos, por exemplo. Este último é para o que imos na escola, empregar residuos de lixo orgánicos. E fora da escola, onde podemos depositar estes restos? Antía, podes falarnos de onde temos que tirar os restos orgánicos fora da escola? Pois hai que depositalos no contedor chamado xenéricos, que é no que hai que depositar fora da escola os restos orgánicos, pero ademais tamén os demais residuos que non sexan envases nin de cartón nin de plástico. Todo o que non podamos tirar nos contedores azul, amarelo e negro, todo demais irá para o contedor do xenérico. David, a onde van os envases de cartón ou papel? Estes envases irán ao contedor de cor azul, pero non debemos poñer todo o papel e cartón neste contedor. Os cartóns de leite ou papel con manchas de grasa non deben botarse aquí. E os envases de plástico, Antía? Os envases de plástico no contedor amarelo. Pero non te confundas, o plástico que temos que depositar no colector amarelo son só aqueles residuos de plástico que sexan envases. Se poñamos por caso, tes que desfacerte dun xoguete de plástico, dun cable, dun simple cepillo de dentes, este non é o seu lugar. Temos que lembrar que os plásticos tardan moitos anos en degradarse. Por iso, a mellor solución é reducir todo o posible o uso de plástico. Mais, unha vez utilizados, aínda hai unha oportunidade de reciclaxe. Eu quería dicir que, aínda que polas rúas non se faga, na nosa escola tamén imos reciclar os envases e o papel de aluminio, pois as persoas empregamos aluminio para moitas cousas. O aluminio é un metal que é doado de reciclar. O proceso de reciclado non se remata nunca. É dicir, que un envase de aluminio pódese reciclar miles de veces sen que perda calidade. O reciclar aluminio afórrase o 95% de enerxía que se precisa para producir o mesmo aluminio por primeira vez. Reciclando aluminios estamos axudando a manter limpio o medio ambiente. Reducimos os lixos e aforramos recursos naturais. Que interesante, Nerea.
Entón, quedamos en que na nosa escola, no Martín Codax, separamos para reciclar os residuos orgánicos, os envases de cartón e papel, os envases de plástico, os envases de envoltorios de aluminio para rematar o resto de residuos que depositaremos nuns contedores xenéricos. Que che pareceu toda esta información, María? Pois penso que estamos aprendendo moito. Eu tamén diría que en Secretaría temos un contedor específico para recoller as pilas. E falando de contedores específicos, agora gustaríame que nos explicasen un pouco mellor a onde van parar os residuos orgánicos da escola. Roy, que nos vai falar disto? Ola María, a persoa que nos vai contar que facemos cos contedores orgánicos vai ser Antón. Antón, explícanos que é a compostaxe. Pois verás, Roy, os materiais orgánicos que acaban no lixo, como é o caso dos restos das comidas dos recreos, poden utilizarse para a fabricación do compost. O compost é un fertilizante natural que se produce cando se descompoñen os restos orgánicos. Sergio contounos na anterior sección que temos contenedores orgánicos. Cando estes contedores se enchen, levarémolos ao composteiro que temos na horta da escola. Alí podemos depositar os restos das froitas e os restos do pan das merendas, restos de hortalizas, as cascas de ovos, tamén poderíamos botar arroces e pasta cocida, pouxos de café, té e infusións, cinzas de serrín de madeira que non este barnizada ou pintada, cartón, xornais, restos da poda de árbores, raíces, follas, céspede e material do xardín, restos da colleita da horta, esterco de animais herbívoros, po e peluxe aspirador, fibras naturais, pelos, anaquiños de teas naturais, plumas, gracias ao oxíxeno e a vernes como as billocas, nunas semanas toda esta materia orgánica converterase en nutrientes para poder abonar a nosa horta. Os residuos orgánicos van entón para abonar a horta. Alí, na horta, tamén fixemos un traballo de reutilización de materiais ou de reciclaxe. Mara, en que consistiu este traballo? Primeiro, comenzarei contando que na zona da horta hai un espacio no que se construíu un invernadoiro. A idea era facelo empregando para as súas paredes as botellas de auga de 1 litro, litro e medio e 2 litros. Fai uns anos, a escola fixo unha recolecta de botellas pedindo axuda aos papás e mamás. E durante a semana cultural, os nenos e nenas da ESO e as mestras e mestres construíron o que serían as paredes do invernadoiro. Pero non sei moi ben que pasou logo, pois o proxecto quedou parado. Agora o que se fixo foi construir un invernadoiro prefabricado dentro das paredes feitas coas botellas de auga. Que máis materiais empregamos na horta? Ademais das botellas, tamén empregamos os botes de iogures. Neles sementamos os vexetais que logo transplantaremos á horta. Creamos un composteiro como xa se dixo e tamén aproveitamos as sementes das froitas que traemos para comer no recreo. Con estas sementes probamos no invernadoiro. Por exemplo, os amorodos, víboras das cabazas e moitas máis. O invernadoiro é para nós un gran laboratorio, non só para os traballos da horta, senón tamén para o noso traballo na xestión dos residuos que producimos. Moitas grazas, Mara. Nico, ti que nos queres contar? Pois verás, Roy, a min gustaríame falar de como se xestionan actualmente os residuos na nosa escola. O certo é que aínda non o facemos moi ben. Nas clases sí que temos contedores para clasificar os residuos, pero nas zonas comúns, é dicir, nos patios e nos montes da escola non hai contedores específicos, só temos contedores xenéricos. Eu penso que debería haber contedores para poder depositar nos recreos o lixo das merendas. Sei que os mestres e mestras están organizando un traballo para mellorar isto. Veremos como fan. É certo, Nico. Seguramente, pouco a pouco, iremos mellorando a xestión dos residuos na escola.
sobre todo porque teñen entendido que este tema é un tema no que traballaremos todos os nenos e nenas do colexio. Relacionado con isto, nesta segunda avaliación viñeron unha moza e un mozo da empresa que xestiona os residuos das cidades e vilas de Galicia. Emma, que sabes sobre isto? Esa empresa chamase SOGAM, que significa Sociedade Galega de Medio Ambiente. É unha empresa pública creada no ano 1992 que se encarga da xestión e tratamento dos residuos urbanos producidos no territorio galego. Viñeron a contarnos e axudarnos a entender un pouco mellor como se poden clasificar os residuos que producimos. Tamén falaron de como reducir e como reutilizar antes de desprenderse de algo. Foi unha conferencia moi interesante, na que estivemos as nenas e nenos de terceiro e cuarto de primaria. Pola tarde, quedaron para falar cas nenas e nenos da ESO. Que máis cousas estamos facendo na escola en canto ao tratamento dos residuos que xeramos? Álex. Na clase da profe María había día de lectura, pero o ruido que se escoitaba de fora non nos deixaba ler. Así que comenzamos a falar sobre iso e relacionando o traballo que estábamos a comezar en toda a escola chamado Proxecto Reciclaxe. Entre outras medidas, falouse de intentar reducir o ruido da aula ao máximo, pois o ruido é contaminación acústica. Xa na aula de Óscar pensamos en todas esas cousas que producen ruido e non nos damos conta. Por exemplo, as 25 cadeiras movéndose e arrastrándose. E se nós nos movemos, os nenos e nenas de 6 e 7 anos que están enriba de nós tamén se moven. Móvense moito, érguense, van a mesas das mestras para corrixir, arrastran as cadeiras cando se achegan ao centro da mesa para coller as cores, os lápis ou outro material. Así que, pensando como podíamos contribuir á reducción da contaminación acústica que se producía nas nosas aulas, alguén comentou a idea de forrar as patas das cadeiras para que non soasen tanto. E, buscando en internet, vimos unha página chamada Aula de Elena, na que fixeran esta actividade con pelotas de tenis e de pádel. Claro, botamos contas para saber cantas precisamos e 4 por cadeira, 25 cadeiras en cada aula. De onde temos pensado sacar tantas pelotas de tenis? Pois a idea é pedirlle aos papás e mamás ou aos nenos e nenas que practican estes deportes, que pregunten nos sitios nos que xogan que se fai cos pelotas que xa non se empregan para xogar. Na maior parte destes lugares tírase con elas. A idea é recopilalas explicando para que as queremos. Xa comenzaron a chegar as primeiras pelotiñas e cando probamos se funcionaban, estivemos un anaco arrastrando unha cadeira cara adiante e cara atrás sen sair do asombro. Había un silencio case absoluto. Os primeiros e primeiras que acondicionamos a aula foron os nenos e nenas da profe Carolina, que é unha das clases do piso de arriba. Logo tocoulle a profe Elisa e tamén a aula de plástica do primeiro ciclo. Así, ata que consigamos o noso obxectivo. Como mínimo, acondicionar as aulas que están enriba de nós e as nosas propias. Un total de 5 aulas. Así que seguimos pedindo vos axuda para poder reducir a contaminación acústica que hai nas nosas aulas e mellorar a calidade. Penso que todo o que acabamos de contar axúdanos a entender mellor a idea de xestionar de outra maneira e mirar cara ao medio ambiente para cuidalo e conservalo. María, algo máis? Grazas a Antón, Mara, Nico, Emma e Álex. E a ti tamén, Roy, explicastes moi ben. Pero agora continuaremos co programa completando todo o que xa sabemos cunhas persoas invitadas. De quen se trata, Martín? Nesta última parte, pensamos que sería interesante invitar ao programa a persoas da escola que nos contasen a súa opinión sobre o tema. Comenzamos ca nosa compañeira Cristina. Pois, eu estou ca mestra Fátima. Este ano está cas nenas e nenos de terceiro de primaria. Benvida, Fátima. Comenzamos? Comenzamos. Que te parece o tema do reciclaxe? Pois mira, pareceme un tema fundamental e un tema moi importante para traballar para traballar dentro da escola, porque non solamente para traballar os nenos e as nenas, senón para
os profes, para os pais, para as nais, porque nos afecta a todos e é importante para todos e os beneficios de traballar a reciclaxe pois son para todos. Fai uns días viñeron os de Sogama. Que te pareceu a conferencia? Pois gustoume moito, pareceme moi interesante porque nos ensinaron as cousas que non sabíamos ou dúbidas que tiñamos sobre se tiñamos que botar algún residuo nun colector ou nun colector, porque hai tantos. E pareceu-nos moi interesante, non soamente a mí, senón creo que os nenos e as nenas tamén lles gustou bastante. Aprendiches algo que non sabías? Moitísimas cousas, moitas cousas. Pero aprendimos como funcionaba a Sogama, que facían como os residuos que lle chegaban ali, que cousas facían, que non facían, como os notaban, para que os usaban, que iso é importante. E despois aclarei dúbidas sobre se ia unha cousa no colector ou outro, por exemplo, os globos, que resulta que van no colector xenérico, porque como non son envases non poden ir no amarelo, e foi unha das cousas que non sabíamos e que sí que aprendemos. Moitas gracias por vir ao noso programa. Un placer. Que boa entrevista, Cristina. Que ben explicou a profe Fátima. Moitas gracias. Continuamos a nosa sección entrevistando agora o profe Nico. Eva, cando queira. Boas, Nico, benvido. Imos a falar contigo para saber que opinas sobre a reciclaxe. Que che parece? Parece un tema moi interesante e estou encantado de que me invitades ao vosso programa para falar da reciclaxe. Que opinas que no cole fagamos este traballo sobre a reciclaxe? Pois pareceme moi importante que traballemos a reciclaxe, pois é unha parte fundamental das nosas vidas e deberíamos todos e todas participar deste proxecto. Antes deste traballo, ti reciclabas? Si, eu xa reciclaba dende pequeno. O que pasa que cando eu era pequeno non se chamaba reciclar, simplemente o que facíamos era reutilizar as cousas que tiñamos na casa. Cando deixábamos de usalas, sempre se lles buscaba outra, se lle daba outra oportunidade. Os tarros de cristal, pois, os volvemos a usar para facer conservas, as botellas sempre de cristal se volvían a utilizar, o que se podía, os papéis, pois, reutilizábamos para debuxar, sí, dende pequeno xa, sí, pero antes non se lle chamaba reciclaxe. Que che gustaría conseguir na escola sobre a reciclaxe? Gustaríame concienciarvos a vos, primeiro, xa que dentro duns anos ides ser as persoas que ides manexar o mundo ou mandar no mundo, pois concienciarvos da importancia que ten a reciclaxe para a vida neste planeta. Tamén concienciarvos os maiores que traballan aí con vos na escola, os profes, as profes, do importante que é que todos participemos da reciclaxe. Moitas gracias, Nico. Foi un placer. Moitas gracias a ti e gracias por invitarme ao vosso programa. Agora, na nosa sección, temos de invitada a nosa directora, Rosa, que nos dará a súa opinión sobre este tema. Entrevista Mauro. Compañeiro cando queira. Boas, benvida, Rosa. Imos falar contigo para saber que opinas sobre a reciclaxe. Que che parece? Pois parece fundamental, hai que preservar o medio ambiente. Que opinas que no cole fagamos este traballo sobre reciclar? Pois a mellor maneira de aprender é practicando, o cual que mellor maneira que todos nós e todos vos participedes dunha experiencia de reciclaxe. Antes deste traballo, ti reciclabas? Sí, hai tempo que sí. Que che gustaría conseguir na escola sobre a reciclaxe? Pois gustaríame que todos os rapaces e as rapazas da escola saírades concienciados do importante que é reciclar para preservar o noso medio. Moitas gracias, Rosa. Foi un placer. Tamén para mí. Estas foron as opinións de mestres do cole, pero tamén nos interesa saber a opinión dos nosos compañeros de cuarto. Dani, continúas ti? Boas, Pedro, benvido. Imos
falar contigo para saber que opinas sobre a reciclaxe. Que te parece? Pareceme bastante ben isto de reciclar para axudar o medio ambiente. Que opinas que no cole fagamos este traballo sobre a reciclaxe? Pois pareceme moi ben, porque así podemos aprender a reciclar. Bueno, así. Antes deste traballo, ti reciclabas? Intentei, pero non funcionou. Que te gustaría conseguir na escola saber a reciclar? Pois que a escola non estivera tan sucia e que se utilizaran máis as papeletas. Moitas grazas, Pedro. Foi un placer. E a continuación, imos ca entrevista de Brais a Alejandro de cuarto B. Boas, Alex, benvido. Imos falar contigo para saber que opinas sobre a reciclaxe. Que che parece? Pois a mí pareceme que é bastante ben o tema de reciclar para ter un mundo máis limpo e moito mellor. Que opinas que no coles fagamos este traballo sobre reciclar? Pareceme moi ben. Así aprenderemos como facer en casa a cousas que non sabíamos. Antes deste traballo, ti reciclabas? Se pode decir que un pouco reciclaba, pero non no tema de reciclar como estamos aprendendo a reciclar. Que che gustaría conseguir na escola sobre a reciclaxe? Pois que este máis limpa e conseguir moitas cousas máis para o mundo, que este bastante ben limpo. Moitas gracias, Alex. Foi un placer. Boas, Alex. Benvido. Imos falar contigo para saber que opinas sobre a reciclaxe. Que che parece? Pois a mí pareceme moi ben a idea de reciclar para tener un mundo moito máis limpo. Que opinas no cole que fagamos este traballo sobre reciclar? Pois a mí pareceme moi ben porque así podemos aprender cousas sobre a reciclaxe para en casa así saber máis cousas das que xa sabíamos. Antes deste traballo, ti reciclabas? Pois se pode decir que un pouco. A idea de reciclar de tirar solo en un contenedor a basura. Que che gustaría conseguir na escola sobre a reciclaxe? Pois a mí gustaríame conseguir que a escola este moito máis limpa e conseguir con eso que o mundo tamén. Moitas gracias, Alex. Foi un placer. Pola nosa parte, nada máis, María. Moi ben, isto foi todo por hoxe. Ata aquí o noso programa. Agora xa sabemos mellor o que é reducir, reutilizar e reciclar. Moitas grazas por a atención. Ata outro programa.